Ola, eu son Sara Pereira, son musicoterapeuta acreditada no modelo de musicoterapia científica aplicada de Montserrat López Merino, son pedagoga en música tamén, e estou por aquí para compartir con vos que xa está aberto o plazo de matrícula para este curso 2021-2022 e que vai a comenzar a impartirse no Hospital de Ourense, que é un espacio super chulo, con esta formación que é pois unha formación única, con persoas implicadas na formación e na formación de profesionales da musicoterapia. Eu rematei este ano este camino, que me fai inmensamente feliz poder estar aquí agora. E nada, para animarvos a todas e a todos a matricularvos, que xa queda pouco tempo, hai que apuntarse xa. E nada, un abrazo grande para todo o mundo.